Este foi o momento no que a presidenta da Deputación Provincial e o alcalde de Pontevedra asinaban un novo convenio de colaboración, un acordo para levar a cabo a reforma da planta baixa e do segundo andar deste edificio. O obxectivo é adecuar todo este espazo ás recomendacións das autoridades sanitarias tras o COVID-19. Temos que reordenar as entradas, saídas de público, garantizar a seguridade dos traballadores, da xente que ven ás oficinas, etc. E é unha obra que está adxudicada xa de emerxencia, que está en marcha, que en un mes e medio estará, e outra sería a da segunda planta, que tamén require unha reordenación completa e que empezaremos inmediatamente porque xa estamos rematando tamén a Rúa dos Ferreiros, que é un edificio de 1.300, 1.400 metros cuadrados útiles, onde van a traballar 70 funcionarios, nunhas condicións xa totalmente diferentes que visitamos outro día e que tamén forma parte do convenio coa Diputación de anos anteriores e que está a punto de rematarse. No edificio administrativo redistribuiránse os espazos para garantir as distancias e as medidas de seguridade. Ademais, habilitarase unha sala de reunións para celebrar as mesas de contratación do Concello, as comisións informativas e as xuntas de goberno. A presidenta da Deputación aproveitou este encontro para enviar unha mensaxe ao resto das administracións. Eu espero, alcalde, que as outras administracións, tanto a europea como a do Estado como a autonómica, teñan consciencia da importancia de que cheguen recursos ao mundo local, que están en primeira liña dando resposta a todo. E, polo tanto, si certamente va haber unha caída de ingresos, e iso vai supoñer recortes en gastos, porque iso é de primeiro de dereito tributario, ingresos é igual a gastos. Eu espero que non sexamos unha vez máis as entidades locais as que teñamos que sufrir ese recorte. Eso espero de verdade, porque os nosos recursos van directamente ás persoas. A reforma deste edificio está valorada en 528.000 euros. Con este orzamento ascende xa a 2 millóns de euros a cantidade que a Deputación Provincial ten previsto destinar en diferentes proxectos do Concello de Pontevedra.